Tal? Moi boa tarde, xa vexo que non hai nadie por aquí, porque hoxe fixemos un cambio de horario. E claro, a xente pois non se dou por enterada. Espero que acabedes vindo, porque senón un monólogo sí que non vou facer. Falábamos a semana pasada, que raro é falar eu sola, pero bueno, falábamos a semana pasada de que ao mellor era boa idea cambiar o directo. En vez de puñelo ás 8, puñelo ás 7. Alguén xa hai por aí que o sei eu. A ver, queres ver que teño desconectados os chismes e si que estades por aí, home? Sí que hai. Hola, Pacucha. Hola, Nafi. Sí que hai xente que se enterou. Boas tardes, Coral. Coral, moi boa tarde, Coral. Cristina, moi boa tarde. Menos mal que sí que hai xente que sí que vos destedes de conta, porque non estaba segura de que vos acordara desde a hora. Hola, María Belén. Hola, Celi, Extremadouro. Hola, que tal, dende Amoedo? Aquí estamos, Conchi Monge. Hola, Nusca. Hola, que tal? Hola, Nusca, que tal? Moi ben, Conchi. Espero que ti tamén estés moi ben. Rosa Mari, boas tardes. Ángeles, que bien que debeu de coller o directo, porque... Hola, que tal? Hola a todos. Margarita, hola, que tal tamén a ti? Inma, boas tardes. Non ves que siguen sendo noites? Porque xa de noite, vamos a ter que cambiar para unha hora antes outra vez. Non, home, non. Manolo, que tal? Moi boa tarde, Manolo Montero, que tal? Moi boa tarde. Aí está, Xavier. Tenemos que dicir que esta semana, por fin, desvirtualicín a cara de Xavier, que como vedes ten aí unha calabaza dun bicho, dunha calabaza, ten unha cara dunha calabaza de Xamaín ou de Halloween, esta semana puxenlle cara de verdade, porque é un dos asistentes aos meus talleres barra curso de cociña, así que, Xavier, encantada. Juan Antonio, hola, que tal, Juan Antonio Boullosa, que bonito apellido tes. Hola, Nusca, de San Cristóbal, Belén Vázquez, de San Cristóbal de Cea, Ourense. Que tal, Belén? Que tal tuvestedes o tempo en Ourense? Porque me parece a min que este tempo non é dono do seu tempo, quero dicir, que está facendo demasiado calor, non? Creo, Hombre, Cristian, desde o Jaliñeiro, moi boa tarde, non falla nunca esta muller, sempre está aí. Celimati, boa tarde. Hola, Nusca, que tal? Sabes que che digo, Nusca? Que se non che queda o churrasco, proba con euros. Ai, Cristina. Si fora mínimamente posible, creo que todos nos volveríamos horteleiros e horteleiras. Entón, sí que sería un éxito o das miñas clases presenciales. Todos viríades a aprender como se plantan os euros. Hola, Elena Picallo, que tal? Desde a Estrada. Moi boa tarde, Elena. Que tal? Boas tardes. Que madrugadora. Ana Rosa, falamos a semana pasada de cambiar a hora, de poñela unha hora antes, porque senón faise moi tarde, a xente que ten que ir traballar mañán, facíaselle como moi tarde, acabar ás 9, mentras a cena, as duchas e preparar todo, pois facíase algo tarde. Entón, decidimos cambiálo para unha hora antes. Moi boa tarde, Nusca, dende Asado Rianxo. Moi boa tarde, Carmen Collazo, Novoa. Teño moi bons recuerdos eu aí de asados, de Rianxo. Moi bo día, Mónica Fernández, Mercedes, se lle din o like, nunca se me acorda, son de 72 personas, só hai 32 likes, eu non como de likes, pero axudan moito ao canal, o sea que dadelle o like, que non vos van a cobrar nada. Nusca, a capuchina prende de esqueje? A ver, pode prender, porque a capuchina, se ten bastante forza, donde pousa no chan, fai ramificación, o sea que non sei se sabedes o que é a capuchina, vamos a normalmente nace ela sola na beira dos regatos, non do río siquera, sino dos regatos ou en zonas moi húmedas e sombrías. É unha planta que se pode comer, tanto as súas follas cando son pequeniñas, así máis que isto non, porque
teñen un sabor moi intenso, pero cando son as follas tiernas, pódese comer. E as súas flores tamén se poden comer. E dependendo no estado de maduración que estea a capuchina, vou vola enseñar, a ver se son capaz de enseñárvola aquí. Dependendo do estado de madurez que teña a flor, ten máis picante ou menos picante, o sea, unha flor moi bella pica un pouquiño, pero aseta moi ben, por exemplo, para rellenala cunha gotiña de nada, de algún tipo de queso crema, pois co que vos queirades aportar, salmón ou non sei, pistachos, frutos secos, o que queirades rellenala, aseta moi ben os rellenos. E vou vola enseñar, porque conosédela todos e todas, estou segurísima de que a conocedes. Aquí está. Eu non sei se chega a ver ben. Eu, cando vexo o reflejo aí, non vexo nada. Non vexo unha merda. Pero, bueno, a ver. Si vos la enseño así. Así, sí. Eu me imagino. Non, non se ve. Vos vedela ben. Aí está. Capuchina pica moitísimo. Depende, María. Si colles as flores cando son pequeniñas, cando aínda están cerradas, que parece como un peteiro dun paxariño na parte de atrás, que ten así como unha bolsiña e un pico, non pican. Non refleja, non se ve, non. Claro. Bueno, pois, xa sabedes, estaría pendiente ir a mirar vos no teléfono en internet cal é a capuchina. Conosédela fijo, porque é unha planta moi común en todos os humedales. Na beira dos regatos. Donde hai, por exemplo, unha casa abandonada que hai hedras e hai sombra, capuchina tamén. E se a colledes ca folliña cerrada, non pica. Se esperades a que a flor estea moi aberta, pica máis. Entón, buenas tardes desde Arcos, Navarra, María del Carmen, moi boa tarde. Que tal por Navarra? Nunca fun a Navarra, agora que o penso, Vou ter que remedialo, vou ter que ir a dar unha volta por aí. Esos likes, venga gente, esos likes, venga gente, que yo es lo primero que hago. Que podemos facer os que quedamos lonxe para ir ás túas clases desde Ponte Sampaio? Non é factible, non me dou conta onde é Ponte Sampaio. Pero, mira, como te chamas? María, estou empezando, o sea, a duración das clases, eu supoño que tería cova para dar clases durante un ano inteiro no mesmo sitio, á mesma xente, ás mesmas persoas. Pero todo vai a depender de como me vayan respondendo a xente nas clases. Non sempre se pode, ao mellor, seguir nas clases unha vez que te apuntas. Si vexo que con 2 meses ou 3 se é suficiente, podo ir a outros lados. De feito, estou pactando outros sitios para ir a dar clases presenciales. Entonces, quero dicir que non está todo pechado. Non sei de onde eres, pero si me é factible, si se xunta un puñadiño de xente, sei, mínimo 15 personas, 10, 15, hai un local onde poder dalas, planteome ir a máis cerca de onde tal. Entón, pois eso, non capisco nada da planta. Coral, estou segurísimo... De onde eres, Coral? Porque ao mellor no sur de España sí que non hai. Entón, pois non sei. Nos que os callos saíron espectaculares, que fartura levamos. Bueno, Paula Silveiras fixo por primeira vez os callos con garbanzos, ca miña receta, bueno, que miña non é, o sea, eu púxenvela no meu canal, de como se fixo toda a vida na miña casa. Díxome que os iba a facer hoxe, pasiño a pasiño, e fixoas. Entón, pois, salironlle genial. Alégrome moitísimo, Paula, que aproveite. Supoño que estarás aínda tomando como unha infusión digestiva, non? Nieves dinos que hoxe plantou a col china a ver se non me comen os caracoles. Conta que sí, Nieves, porque, ademais, encántalles a patxoi, non? Patxoi, que é así pequeniña, va abaixo fai como se fora unha cebola, e despois suben para arriba unhas folliñas que é así, non é moi grande, pero sí que lle gustan un montón. Saludos desde Madrid, España. Mati Vilar, un saludo, que tal? Moi boa tarde. A ver, vamos a empezar a quitar este de aquí.
A ver, esperade, ala, a tu casa. Que opinas de darlle unha malleira ao limoeiro que non bota limóns? Se non bota limóns, antes de darlle unha malleira, que dis que era o que había que facer, dicían antiguamente, non? O limoeiro que o había que castigar, de feito puñíaselle unha pedra no medio de dúas ramas para que as ramas abrasaran a pedra, co tempo, non? Cando fora crecendo. E se non daba limóns, pois dábaselle unha malleira co pau. Eso era para lastimarlle a tona, para que, de algunha maneira, o árbol intentara cicatrizar e fixera como máis energía, e así desa maneira conseguíamos que tivese máis limóns. Pero eu antes me refería que non veía a foto. Xa. Este tamén fuera. A ver. Este fuera, a tu casa. Antes de darlle unha malleira a un limoeiro, que, bueno, non deixa de ser un mito daqui, da nosa terra, eu intentaría abonalo, porque non sei por qué, pero esta é unha cousa así general de todos e todas. Olvidámonos de que os árboles os hai que fertilizar. Pensamos que como xa teñen raíces, que xa eles se safan buscando a comida. E se o sitio no que os tes non teñen maneira de conseguir fertilizantes, deixan de dar fruto. Así que eu intentaría, primeiro, antes de nada, fertilizos, home, fertilizos. Un pouco tarde, pero xa estou. Non estás tarde, Mercé? Viñestes a tempo bastante. O sea, estamos aquí, acabamos de chegar aínda ahora mismo. Hola, moi boas a todos desde o Jaliñeiro. Temos outra do Jaliñeiro, que son primas irmás, son veciñas. Ela é máis cristián. Soy nuevo. Bueno, pois benvido. Bon vídeo. Hola, Nuska, me gustaría mucho saber si vas a poder dar clases en Asturias. Por ejemplo, en Oviedo, Gijón. Ai, Dios mío. Cadrame un pouco lonxe. Pero non descarto, se hai xente, se se xunta un puñado de xente, se hai un local disponible, non descarto que poida ir, por exemplo, 2 ou 3 días e facelo en 2 ou 3 días seguidos. O que non podería ser é irme a Asturias, por exemplo, aos jueves, porque me levaría todo o día ir, todo o día vir, e máis para unha hora de clase. Non compensaría. O sea, terían que ter un precio as clases que non tería sentido. Pero non descarto que se hai un grupiño de xente, hai local, que non vai a dar, por exemplo, 3 días e que me quede ali. Entón, pois, ao mellor, non descartemos nada. Sí, a Patsoi, sí, xa lle puse en tellas e botiño uns grans ecológicos que me deron na agropecuaria. Bueno, ainda que sean grans ecológicos, Nieves, non deixan de ser un veneno. Si mata os caracoles é un veneno. Actúa como coagulante, pero mata-os, o sea, desvádaos, non? É un veneno. Si ese bicho morre envenenado, tapa ben donde vayan a morrer, e non tires a composteira, por exemplo, eses bichos mortos, desfaite deles, tiros á basura ou queimos, porque senón, se os paxariños tamén os comen, pode ser que se envenenen, e non queremos eso. Entón, por moi ecológico que cho vendan, non deixa de ser un veneno que fai daño. Hola, Nuska, soy nueva y me gustaría saber si ya no sales en el programa de la tarde de la televisión de Galicia. Sí, María Jesús, o que pasa que a televisión vou solo, pois, como 2 veces ao mes, máis ou menos. Unha semana sí, unha semana non, unha semana sí, unha semana non, máis ou menos, E cando vou, pois, si me acorda, que non me acorda sempre, pero si me acorda, aviso vos. Bueno, o que podería facer é, por exemplo, poñervos o cachiño de programa aquí no canal, se vos interesa, que tampouco non o sei. O sea, se vos interesara, podía facer así como levo o teléfono para gravar o programa da radio e poñervos o programa da radio, pois ao mellor tamén podería poñervos o da televisión de Galicia. Se vos interesa, xa me diredes, probarei a abonalo. Sí, Cristina, proba a abonalo. E abono polo menos 3 veces ao ano. Xa non digo 4, pero polo menos 3 veces ao ano. Todos os árboles frutales, porque nos olvidamos, é algo que é... A ver, todo o mundo cando planta unha lechuga,
Acórdalle perfectamente, di que abono lle teño que botar, se lle pregunta, se non sabe, pregúntalle na tienda, non? Ou cando vas a plantar repolos ou así, se lle preguntas na tienda, mira, como os abono, non? E na tienda, pois, informanche ou asesoranche ou o que sexa, non? Ou a mellor ti xa sabes como se abona un repolo. Pero, non sei por que motivo, pensamos que os árboles frutales non necesitan ese abono. E faille tanta falta ou máis que a calquera fruta que ou hortaliza que só vai a botar na terra 3 meses ou 4 ou 5. Quero dicir, é moi importante abonar os frutales. Así que, sí, eses me gusta, onde están? Onde están eses me gusta que son de 132 personas e non lle deste de só me gusta? Porque senón vou deixar de respirar e xa non sigo para diante. Pois hoxe o meu marido enseñoume con el abonareino, como dis, ensañouse con el. O sea, que a cajadura xa levou, non? A cajadura o limoeiro xa levou. A ver, mal non lle fai, porque o que fai é, como che digo, o árbol vai a detectar que ten daños na piel e vai como a acelerar o metabolismo, que non é iso exactamente, pero vai a acelerar un pouco como o seu metabolismo para cicatrizar. Entón, aproveitando esa dinámica de despertar, pois faiselle como incítalo a que bote fruto, non? Bueno, sí. Vai ser mellor o que dixe Nusca, Cristina. Canto sabes, Nusca? Bueno, tamén ás veces non sei, eu non sei todo, sempre vos lo digo, canto máis me dou conta do que sei, o sea, cando penso que sei moito dunha cousa, nese momento doume de conta que non sei nada. Cando me poño a dizer, ai, desto sei, non sabes nada. Sabes o título de arriba, pero o que hai para baixo hai moita información que non sabemos. Sí, colgo o programa da Gallega. Bueno, Ola a todos, chego un pouquiño tarde, pero despois miro o que me perdín. E se lle din ao dedo, moi ben, María José, chegar e darlle ao dedo. Iso é, para min, o principal. Meu pai enroscáballe un alambre no tronco cando lle empezaba a apretar moito, quitáballe e funcionáballe os cítricos. E o de apretalo, de facerlle daño, é o mismo que poñerlle unha pedra nas ramificacións, por exemplo, donde vai unha rama para aquí e outra para aquí, poñerlle unha pedra, pero unha pedra pesada, unha pedra grande. Entón, o árbol non lle quedaba outra que facer como un daño e cicatrizar alrededor da pedra, pero o efecto é o mismo que o do alambre, máis o de darlle a malleira. Pero, bueno, se o abonas tamén xa estaba así. Ora, chegas a tempo? Loli, chegas moi a tempo, claro que sí. Si ainda non empezamos, que estamos ainda aquí de parola. Nusquiña, quería mandarche a foto do kéfir para que me dixeras se está ben. Teño na nevera desde o luns, e hoxe xa é domingo, pero ainda ten un pouco de suero separado. Dime que che parece. Mira, Monse, o mellor é sempre que as fotos que mas mandedes, aquí non se pode, pero podedesme mandar as fotos por Instagram ou por Facebook, quero dicir, hai chats. En calquera vídeo meu de Facebook podesme mandar a foto e facerme a consulta. Non tes que encontrar un vídeo do kéfir para facerme unha consulta sobre o kéfir. Prefiero ver a foto, pero se che digo así de antemán, si me dis que o suero está separado, ainda ten un pouco de suero separado, na parte de abaixo ou na parte de arriba, Monse? Contame que che estou pendiente, Monse Otero. Estou pendiente, onde está ese suero cortado? Na parte de abaixo do kéfir ou na parte de arriba? E así xa sei dicirche sin ver nin siquiera a foto, porque xa che sabería dicir. Ya será tarde para semillar o de nabos aquí en Asturias? Non é tarde. A ver, o ideal para sembrar nabos, rabisas ou grelos, escríbeme, Monse. O ideal é plantalos en un sitio donde este a terra seca, por iso se plantan a finales de agosto, na parte de arriba. Se está na parte de arriba, o suero aínda non está feito. Non te preocupes, porque é normal que 7 ou 8 días ou 9 ou 10 lle leve facelo na nevera, porque dependendo da temperatura que teñas na nevera. Recorda que se o kéfir, ou sea, os nódulos que fan o kéfir, fermentan. E calquera cousa que fermente, que te imagines ti unha masa de pan,
Imagínate, como fermenta mellor? Con caloriño, sin pasarse, porque senón matas os fermentos, ou con frío. Calquera tipo de cousa que vai a fermentar necesita unha temperatura de caloriño, non? 10, 15 grados, depende, 20 grados sería o ideal. Pois tamén é o que lle pasa ao kéfir. Ti, cando metes o kéfir a facer na nevera, hai unha temperatura por debaixo dos 8 grados. 8, 7, 6, 5, 4, dependendo de como teñas ti a nevera. E dependendo da cantidade de veces que abras e serres esa nevera, porque cada vez que abrimos a nevera perde temperatura, volve a arrancar o motor, volve a perder... Se ti non abres esa nevera, vai a estar a temperatura que a tes. E se a tes, por exemplo, a 4 ou 5 grados, que máis ou menos é o normal, non? Pois ese kéfir vai a tardar moitísimo máis en fermentar. De todos os xeitos, mándame foto. Prefiero ver fotos. Eu mandeiche fotos, pero non sei se che chegaron. De que? Do limoeiro, Cris? Nusca, eu quería búlgaros. E de onde eres, Carmen? Porque eu estou segurísima, mira, é que ten tanta xente que eu estou segurísima de que si pos no teu Facebook ou nos teus grupos que teñas de WhatsApp, non sei, de gimnasia, de calceta, de costura, de, non sei, grupos de WhatsApp que teñas, e preguntas polos nódulos de kéfir, si ten alguén, non vai a ter problema ningún en darche, porque os que temos os nódulos reprodúcense e pódense congelar, home, pero realmente para que queremos tantos? Eu teño dado miles de nódulos, pero non sei de onde eres. Ola, moi boa tarde desde Portugal, cheguei tarde, mas non podía faltar. Moi boa tarde, Carla, e benvida, e benvido é o teu like, porque aquí a xente está a mirar e non lle dá o me gusta, non lle debe de gustar, que por outro lado, se non gusta, non sei que facedes aquí. Eres dos areiros, bueno, pois depois fálame por o Facebook, por privado ou así, xa quedamos esa xos dou eu, non hai problema. Boas tardes desde Portugal. Yo lo tengo fuera, en donde no le da la luz, fermenta bien. O ideal é que non lle dé a luz, porque a luz pode os matar. Eso sí, menos a luz do sol directo, eso sí que a pode matar. O limoeiro pode botarlle abono das galiñas? Sí, claro. O mellor sempre sería un compost, ou un humus, por exemplo, ou un lixiviado, ou, non sei, un purín, non? Algo que xa estea desfeito, non? Como para que o absorba con máis facilidade. Pero o abono das galiñas tamén, non o enterres. Esta é unha pregunta que me fixo alguén, non sei, esta semana ou así, pareceume moi chula, e contestina xa en algún reel, non sei se o vistedes. Preguntábame se o abono para lle botar aos frutales ou ao que sexa, se era mellor botarlo á derriba e deixalo aí na terra, á derriba, ou se era mellor enterralo. Enterralo nunca. Por que? Por dous motivos. Unha, porque se o enterrades, pode ser que lle fagades daño a algunha raíz que as tropedes, non? E que lle cortades esas raíces e ao mellor cortades a vitalidade que tiña a planta. Porque por calquera motivo, pois tiña as raíces máis para ese lado, faz unha cova para enterrarlle o abono e rompestes as raíces. Entón, por ese lado, non. E outra, que se, por exemplo, o esterco de galiña, non? Quero pensar que está madurado, non recién quitado das galiñas e botado ali, porque senón podes queimar a planta. É demasiado abono, de repente, non sabe que facer con tanto e a planta pode morrer. Pero se ainda encima faz unha cova e o enterras xusto pegado ás raíces, a planta, como non ten pa onde escapar, vais a pegar a ese abono as raíces e tamén a podes queimar. Entonces, mellor o abono na parte de arriba, madurado, xa a agua, a humedad, cando vamos rejando e así, xa se encarga de ilo metendo para baixo, pouquiño a pouco. E así facemos como unha especie de abono fertilizante de liberación lenta. O sea, vai liberando cada día un pouquiño e vai como dando á planta en pequeniñas dosis, en vez de ser todo de golpe que podes matar a planta. Entón, na parte de arriba, genial. Nusca, porque as mandarinas algunhas que están no árbol e teñen varolo, como se estiveran podes e algunha enfermedade, que lle fago? María José,
É casi imposible saber o que me estás contando. Se me enseñas unha foto, pode ser. Barolo, eu o barolo chámolle como un mo verde, como uns peliños, como se foran esporas de un hongo. A iso chámolle o barolo. Por exemplo, cando a boroa ten barolo, pa min, aquí nesta zona, se a boroa ten barolo, é porque criou os peliños eses negros que son como un hongo, e son como unhas esporas negras, normalmente negras na boroa. Entón, non sei a que lle chamas barolo, como se estuvieran podres. Se as lavas están ben, porque iso é imposible sabelo sin foto, así que... Ai, foto. A ver, Carmen, estamos dicindo que lle deades ao dedo para arriba 157 personas e só son 127 me gustas. Que de verdad que non vos cobran nada. Só hai que darlle me gusta e listo. Boas, que influencia ten a luna a hora de plantar, sementar, podar? Mira, Pili, como é unha cousa que non lle interesa aos investigadores, por exemplo, non hai cartos para dedicar a un estudio científico concreto para che dar uns datos reales, porque non vale de nada facer un estudio de, mira, plantín, por exemplo, estas zanorias ca luna crecendo e aquí ao lado plantín as zanorias ca luna menguando. E mira como me saliron unhas e outras. Iso non vale, porque tens que facer un estudio de varias colleitas e de varios anos e ir apuntando todo, porque un ano non casa con outro. Pode ser que un día que un ano chova, que outro ano faga máis humedad, menos humedad, que non lle vai ben o cultivo, pero, sin embargo, a luna sí que lle va ben, pero non lle vai ben, pois, a época do ano no que se fixo. Entón, para min, a rechispa. Para min, a luna ten que ver todo. Non teño como demostrarcho, pero non teño dúda ninguna. O sea, para min hai cousas que non planto cada luna medrando, porque van a grelar, sobre todo de crecimento rápido, dá igual para arriba que para baixo, que hai moita xente que di as cousas que medran para arriba plantanse na creciente, as cousas que medran por debaixo da terra, non sempre é así. Porque ti plantas zanorias que a creciente e van a medrar moi rápido, van a estalotar para arriba e van a facer unha planta moi débil e larga. O que vai a facer é que fagas unhas zanorias débiles e enclenques e que ainda encima grelen. Pero tamén lle pasa o mismo a unha lechuga. Un cultivo é por debaixo da terra e o outro por encima, o sea que iso non é xa. Pero fareivos un vídeo co que eu penso, Como non hai estudios científicos que o demostren, non teño como avalalo, pero tampouco teño as dúdas de que, para min, eso. Mirade, María Jesús dinos que ten nódulos de kéfir e que si está en Portonovo, por si alguén necesita. Se lle dou, moi ben, moi ben. O barolo eu chámolle ao mismo que ti, si están pochas. María, pois, si estando no árbol collen barolo e están podres, ese árbol ten unha infección, ten un hongo, pero non che sei dicir cal é, porque pode ser moitas cousas. Estou segura de que as follas do naranxeiro, non, do mandarineiro, non me dixes que era un mandarino, pois estou segura que as follas tamén xa teñen algún síntoma de enfermedad, ou puntiños amarillos, ou están un pouquiño necrosadas, ou están encurvadas hacia arriba, ou teñen como unha decoloración no que é os nervios, ou tes que vigilar que ten o árbol, pero ten un hongo fijo. Se che pudren as naranxas así no árbol, é porque teñen un hongo. Hace 2 meses que sembré, dinos Rosario, semillas de espinacas tetragonia, e non germinaron, é normal. Depende de onde as teña, Rosario, porque ás veces as semillas pois non están ben no paquete. A min tenme pasado de comprar algunhas que non germinen. Agora tamén che direi, a tetragonia vai a germinar ela sola cando as condicións lle sean axeitadas. O que non soporta é encharcamentos, porque pudren as sementes. É unha semente que tarda moitísimo en germinar, pero tamén non ten problema en germinar ela sola cando lle veña ben, sabes? Non é algo que che vai a germinar en 15 días nin en 20, ao mellor tardache incluso 2 meses, pero mira que onde as plantastes que non estea encharcado, porque, a ver, é unha semente
A da espinaca esta tetragonia non é como calquera outra semente de espinaca nin calquera outra semente. É unha semente do grande, o sea, ten o tamaño de un chícharo, de un guisante. O que pasa é que ten como uns piquiños arriba e acaba así como en pico abaixo. É unha semente rara, pero é grande. E cando está tan seca, costalle moito germinar, porque para hidratarse, para que, o sea, calquera semente que estea en un sobre que che vendan, está deshidratada, totalmente deshidratada, non ten nin gota de agua no seu interior. Entón, por iso é ben poñelas como a pregerminar, non? Metidas en agua. Hai sementes que non lle fai tanta falta, como son calquera tipo de neviña, de col, de repolo, de brécol, de romanesco, de calquera tipo de neviña. Non, por qué? Porque con un pouquiño de humedad xa lle dá para abrir a semente e germinar. Pero como a tetragonia, por exemplo, os chícharos, as fabas, os fabóns, que son semillas grandes, están tan deshidratadas que lle costa un montón. Primeiro teñen que hinchar, para despois o germen como que desperta e despois empeza a brotar, non? A germinar. Entón, esta semente en concreto, sí que lle fai falta un pre-remollo antes de plantala. Pero, bueno, ti non desesperes, que non estea o sitio onde a plantastes, que non estea encharcado, porque senón eu non escoito ben, entrecortado. Escoitadesme ben os demais? Ou ten problema Rosario solo? Dicídeme aí. Escoitadesme ben? Sí, escoítame ben. Cristian, escoítame ben. Sí, escoitamos. Pois igual é problema... Sí, ben, vale. Igual é problema teu, que non tes moita cobertura. Móvete de sitio, cámbiate de lugar ou así, porque mira, toda esta xente escoítame ben perfectamente, escoitan ben, todo perfecto. Xa está, xa me di por aludida, xa me desapareceron todos os comentarios que tiña para contestar por aí, así que... unha cousa, vos quero dicir. Esta semana, como sabedes, puxen como, non sei, pedimos nas miñas redes que me dixerades, que me derades a vosa crítica, a vosa opinión do meu contido, non? Con respeto podese pedir de todo, o sea, eu das boas críticas, das que me dicides, nada, siga adiante, que o faz moi ben, que foron o 99%, pois agradezo porque me dou conta de que o estou facendo ben, e quen ten que dicir se o estou facendo ben sodes vós. Eu penso que o fago ben, pero ao mellor tamén teño os fumes moi subidos, non é tan ben, por iso quería preguntar. Entón, moitísimas gracias por eses mensajes todos de apoio que me mandastedes, dicindo que o facía ben e todo. Pero hubo algunha xente que fixo a crítica contraria, non? Que non estou dicindo que me parecera mal nin nada, de feito vou a... Podías poñer un programa porque creo que como a mí non podemos ver. Sí, vale, o programa da tele, dis, non? Eu mentre estou na cociña estou a ver as cousiñas que colgai. Non sei, non sei, despois miro. Hubo algunha xente que me fixo críticas non de enhorabuena, senón, mira, eu vexo isto, non? Non vou dicir o nombre, pero, bueno, unha persona, porque ao mellor hai máis xente que, como esta persona, pensades vos tamén, e teño que aclaralo. Bueno, eu tiña gana de aclaralo, así que vou non aclarar. Bueno, todo genial, ao 99%, pero hai un 1% que a min, repito, a min personalmente, o sea, esta persona personalmente, solo a min, dame un pouco de cousa que nos directos perdeste preguntas, saltas de unha para outra, e din que cando se plantea un problema hai que intentar dar unha solución, non? Solución, según esta persona. Ter un apuntador, un secretario, un becario, que cando vexa que te emocionas contestando e que vas de pregunta en pregunta para arriba e para baixo, que che diga, para, nusca, e vólvete que te sales. E todo demais está perfecto, e estamos dicindo con moito cariño, ademais escríbeo con moito cariño. Bueno,
teñolle que dicir a esta persona, porque non lle contestín, porque ao mellor, como escribes non é como sona mal, non? Pero quería aclarar, porque ao mellor de verdad que hai xente que cando non contesta as preguntas, hai xente que ao mellor pensa como esta persona, non? Está no seu dereito de pensalo, é que cada un pode pensar o que lle dé a gana. Pero eu quería lle dicir a ela, e máis a todas as persoas que estades aquí comigo domingo a domingo, tras domingo, facéndome preguntas que ao mellor nin vexo, nin contesto, e repetídelas e tal. Vou-vos a contar unha cousa. Eu, por facer este directo, non cobro nada. O sea, non vos cobro nada. Vos pagades algo por estar aquí? Nada. Que podería cobrar? Pois non sei, 1 euro ou 2 ou así por persona, non? Pero non cobro nada. O sea, contestar ás preguntas non teño obligación ninguna. Gústame contestalas porque me gusta axudar á xente, pero tampouco teño a necesidade nin de apurar a falar, nin de apurar a contestar, nin de contratar un secretario, becario, nin quen que me diga, mira, para de falar e contesta a outra pregunta que che está. Quero dicir, necesidade non teño. Entón, estou aquí con vos e agradecovos moitísimo que esteades aquí e as preguntas que poida contestar ou queira contestar, pois son as que vou a contestar. É imposible que aínda que pagárades fose capaz de contestar a todas as preguntas que me facedes aquí, porque o chat é infinito, móvese moitísimo, apúntome para a secretaria. Pero que é imposible, nin con secretaria, aínda que tuveramos aquí a Celi de Extremadouro, dándome collejas cada vez que me paso falando de un tema, porque me emociono, sería imposible contestar a todo, imposible. Para iso teño outros canales, e o que sí estaba pensando, ao mellor, é para esta xente que necesita de verdade axuda porque quer que as súas preguntas sexan contestadas, que non teño problema, xa vos digo, pero que me metades presión por estar aquí nun directo a contestar preguntas, pois non tampouco. Entón, o que estaba pensando é que a través de Instagram hai como un apartado que se pode poñer como para suscriptores. En Instagram os suscriptores sí que pagan, o sea, non sei, 2 euros ou 3 ou así, ao mes, entón, aí, como sería como máis íntimo, non serían aquí 200 nin 300 persoas escribindo continuamente, charla de amigas, non seguindo un guión noticiario. A verdade é que sí, que me emociono, pero, bueno, eso caracterízame a min, eu son nusca, eu emocionome cas cousas que falo, e cando sei do que falo e sei que lle podo axudar a esa persona que ten esa dúda, claro que me emociono, pois faltaría máis que non me emocionara. Non son un dicionario para dicir como sinónimos e contestar as preguntas rapidamente, para iso está a inteligencia artificial, que nin é inteligente, nin é artificial, pero eu non, eu emocionome e penso que iso é o máis bonito que pode ter unha persona, que se emocione co que está facendo. Estou moi orgullosa de ser así. Entón, dito isto, vou a facer en Instagram como se fora o de suscribirse en Instagram, sí que vai a ser como cobrando, porque senón sería máis de lo mismo, apuntaríaseme. En Instagram teño máis de 60.000 seguidores, 60 non sei cantos mil, eso xa sería unha barbaridade. Entón, solo para a xente que se suscriba en Instagram, pois poderei ter como un trato máis cercano para axudarlle a xente que as súas dúdas. Así que está dependentes, e se queredes suscribirvos en Instagram, que non é o mesmo que seguir, seguir é gratuito. En Instagram, estou dicindo, seguir é gratuito, pero suscribirse en Instagram, pois vai a ter un pequeno coste para poder axudarvos cas preguntas estes que me facedes así, De iso nada, Nus, que sigue igual, que o faz moi ben. Sempre disposta a axudar. Tuveras un secretario que che cortara, non serías ti. Estaría despedido, O sea, se tuvera un secretario que me estuvera cortando cando estou emocionada falando dun tema,
Se dicía, este mes non cobras e pa la calle. E nosa, no. Estamos na túa casa, agradezo o tempo de dedicación, aprendo, encanta. Ese é o que di Ángeles, ni máis ni menos. Eu fago vos unha invitación á miña casa. Entón, pero bueno, direi que esta persona, de verdad, volvo a repetilo porque ao mellor síntese mal se me está escoitando, de verdad que todo perfecto, que o fai con moito cariño, que ela que non é unha crítica mala, que simplemente ao mellor pensaba que eu cobro por isto, por estar aquí esta hora con vos, que cobro algo, e non cobro nada. Entón, pois eso. Dime outra persona tamén que todo moi ben, que lle encanta o meu contenido e que sempre lle quito unha sonrisa. Eso é moito de agradecer, porque eu sigo a moitas persoas que tamén me quitan unha sonrisa en momentos así un pouquiño máis pachuchos e agradecese moito, non? Entón, estou moi contenta por eso. Bueno, o que pasa que esta persona hai moitas palabras que non entenden. Entón, que lle parecería interesante que algunhas desas palabras que ela non entende, que as traducira. É un saludo, e sigue alegrándonos e tal, e bicos e tal. Eu tamén lle mando bicos e abrazos a esta persona. Pero, mirade, nunca tuve un problema. A ver, non vou traducir un vídeo inteiro, porque eu quero facer en gallego e non vou traducir. Pero se non entendedes algunha palabra que eu digo, pode ser que esa palabra que a dejamos solo, por exemplo, nesta zona, que sea común, é que non sepades. Pero nunca, de verdade, nunca tuve un problema. Eu penso que sempre contestín. Cando unha persona me pregunta que dis aquí? Ou que quere dicir isto que non che entendo? Eu traduzo ao castellano. O sea, dígolle, pois quero decir tal cosa, ou eso aquí en Galicia significa, e trato de buscar un pareado, un símil, para dicirlle que significa esa palabra ou esa expresión, que como en todos os sitios sabedes que hai frases feitas ou expresións que non teñen un significado para traducir literalmente que vaya nese momento, pero sí que podo axudar a entender. Nunca tuve un problema. Pero claro, por iso te seguimos, porque eres Nusca. Gracias, Celi. Entón, dicirlle a esta persona, máis a todas as que estades aquí en todos os sitios por onde me seguides, que se algunha vez non entendedes unha palabra, unha frase, un contexto ou algo concreto, por favor, preguntádeme, porque eu tamén pregunto, que se eu cando non entendo algo, pregunte, máis quero saber como o dicides na vosa zona, ou como se fai, ou si todo é enriquecedor. Bueno, estáme acordando algunha xente que en vez de dicir, mira, non entendo esa palabra, ou que significa esa palabra que acabas de dicir, que che entran dicindo, eso non é así, eso non se di así, ou non se fai así. Así. Non se fai na túa zona, na túa terra, pero hai que abrir a mente, porque como se di na túa terra, non se di na miña, e todo está ben dito, todo está ben feito. Como cando faz unha receta, a min parece mal a mar de mal que a xente lle chame tortilla a tortilla que lle botan cebola. Non, esa é unha tortilla con cebola, porque senón non habería que especificar. Quero dicir, para mí a tortilla só leva patacas, ovos e sal. Se lle botas algo, é tortilla con algo, pero telo que explicar, porque senón ninguén sabe o que ten a tortilla. Pero non che vou dicir, así non se fai na miña casa. Pero na túa sí, e na túa está ben feito, e na miña tamén. O sea que todo está ben feito. Unha hora só ten 60 minutos e se dividimos os segundos entre os participantes no chat non teríamos nin siquiera o tempo para facer as preguntas, é verdade. Logo menos para contestalas. Mirade, agora tendes a oportunidade tamén de mandarme a pregunta á radio. Traballo na Radio Gallega todos os jueves e as preguntas todas que mandedes poñedeslle para Nusca, non? Ou pregunta para Nusca. Mas se non se dan conta tamén que non hai outra persona que vai a falar de cousas da horta ou de recetas. Así que, pero bueno, poñedeslle para Nusca. Mandedes o día da semana que o mandedes á radio. Van a agardar para min, porque mas van mandando, mira Nusca, mandaron isto e tal. Bueno, pois eso. E ali na radio sí que teño que ser máis escueta. Teño que ser máis cortiña, porque teño moi pouquiño tempo
e teño que contestar como unha ametralladora. Entón, ali podedesme mandar tamén as vosas preguntas. É así. E tanto que axudas, nunca pensei en facer uns callos tan ricos. E foi gracias a que ti compartas con nós. Canto me alegro, de verdad, Paula. La horteta ecológica, yo quiero la planta, semillas de pepino melón, ¿dónde la compro, porfa? Mira, ya te digo yo, la horteta. No compres semillas, porque vas a gastar dinero en balde, no valen para nada. Son tan chiquitinas, tan pequeniñas, tan riquitecamente pequenas, que non costa moito germinar, é casi imposible. Digo xo eu porque por experiencia gastín xa cartos, moitos cartos, varios anos, porque eu levaba atrás da planta do pepino melón moitos anos, e só lo vía en vídeos asiáticos e que envidia me daban, e eu, mi madre, pero esta xente, os chinos, os japoneses, dixo eu, pero lévanos, pero que planta tan bonita, Dios mío, que me metía unha envidia, verlle a comer e verlle a planta tan productiva, dixo eu, pois eu quero-a. Comprín as sementes por Amazon, bueno, non se poden dicir marcas, pero comprín as sementes por internet, varias veces, varios anos, claro, e nunca me foron arriba. Nunca, son tan pequeniñas e caras, carísimas, porque ao mellor a semente valíame, pois, non sei, 4 ou 5 euros ou 6, non? Ojo, Estas eran as sementes que me mandaban no paquete. Vos nas vedes, porque tampouco os vexo eu. Así, media dúcia de sementes pequenas, así como isto, así de pequenas. Así. O sea, diminutas, e nunca me germinaron. O paquete de sementes, 4 ou 5 euros ou 6, e máis os portes, que son outros 6 ou 7 euros, pois ao mellor xuntábame con 12 ou 15 euros de cada vez, e nunca me germinaran. Nunca. Entón, Huerteleta, busca planta. E que máis? Rosario, tu contenido es didáctico, entretenido e relajante, al menos para mí. Pois, iso é o que conta. Non hai máis. 169, e somos 189, desde logo. En de logo, hai vos que dar nas uñas para que lle deades ao like. Tanto traballo costa. La planta de pepino melón la tienen en cualquier invernadero, bueno, en cualquier invernadero de plantas así. Si estás cerca de Portugal, é verdade o que di Nieves, que en Portugal, buena idea, en Portugal é como máis común. Aquí, pola miña zona non é tan común aínda, pero bueno, a base de enseñárvolo eu e de vos pedila, sí que empeza a... Ahora imaginádevos que dentro duns anos dixan esa planta é invasora e está prohibida e a culpable foi Nusca, que a introduceu, que lles fixo... Así que... Todos con Valencia, é verdade, todos con Valencia. A horteta ecológica é de Valencia. Eres de Valencia? Bueno, pois moitísima forza. Hola, Nusca, desde Argentina, llegué a tiempo para el directo, antes de que termine, pero justito antes de que termine, para un saludo y una preguntita si la veo, y si no, pues nada. Nusquiña, aquí estou, acabo de chegar. Susa Rilo. Hola, Susa Rilo. Se chegas un pouco tarde, Susa? Pero bueno, queremos che igual. Yo estoy en la comunidad valenciana. No hay. Vale. Bueno, pues alégrome tamén. Por 12 euros te compras la planta de pepino melón. Sí, bueno, a mí valeume bastante máis, porque o señor que a tiña ali metida no fondo, que só vendía plantas ornamentales e algúns frutales, e tiña alá, escondida no fondo, 3 plantas. E vendía a 19 euros. E pareceu-me carísimo, porque pareceu, dixo, mi madre, 19 euros, levo e tampouco me vai arriba ou me vai... Ai, non, é moi cara. E fume, era no mercadillo, E, bueno, pasou todo o mercadillo e tal, iso eran, non sei, as 9 ou 10 da mañá, e cando pasín outra vez ás 2 da tarde, que xa me viña para a casa, e ainda tiña ali as 3 plantas. E vou eu preguntiña e díxome a 15. E dixo eu, bueno, joi, como cambiou o conto. A verdade que se dá moi ben por esqueje, pero...
Me compro queixo de untar. Paula cos callos, eu co kéfir, está toda contenta María Elvira co kéfir, hombre, un superalimento. Ola, Nusca, aínda teño pimentos plantados na horta, é mellor quitalos ou deixalos na horta? Mari Carmen, depende, porque os pimentos é unha planta que é, o sea, por a súa naturaleza de ADN, é perenne, é unha planta perenne. É verdad, tamén, que hai plantas de pimentos que están como predispostas a durar moitos máis anos que outras plantas de pimentos. Pero non porque vayan a durar, porque digamos, esta planta de pimentos pode durar hasta os 30 anos e esta planta de pimentos pode durar só 4 anos. É máis ben unha cuestión de que hai algunhas que son moito máis delicadas ao frío, porque non deixa de ser unha planta solanácea. Iso quere dicir que é unha planta que necesita sol para reproducirse, para germinar ben, para estar bonita e para crecer, non? Para sobrevivir. Pero é unha planta que se no inverno a cubrimos temos en conta de que non lle den moito frío, que non lle den as heladas, que non lle den os ventos do norte fríos, que o vento non a destroce moito ou tal. Os pimentos é unha planta que queda dun ano para outro, as berenjenas tamén, por exemplo. Entón, quítalos. O que queiras ti facer. Si queres intentalo, hai unha malla térmica de cultivo, chámase, é moi económica, xa vos teño falado dela, é como se fora unha entretela, o sea, é blanca, opaca, non é transparente tampouco, pero é opaca, deixa pasar o que é a respiración da terra e das plantas, pero non deixa pasar os ventos fríos nin a chuvia intensa. O sea, sí que gotea agua e humedad, pero non deixa pasar a chuvia intensa. Entón, se queres probar a deixar os pimentos e a cubrilos con ese tipo de malla, proba que ao mellor po ano non tens que plantar pimentos, porque na primavera rebrotan. Entón, pois eso. As calabazas e os melóns, calabazas e melóns, están cheos de frutos e flores. Que lle poño manta térmica, chegarán a madurar. A ver, se están xa grandes, tantos melóns, que me dixo, melóns, calabazas e melón. Bueno, o melón non, pero a calabaza sigue madurando, aínda que a quites da planta. Se xa está grande, podela quitar. Con moito cuidado, de non darlle nin un solo golpiño, o sea, con moito cariño, con moito cuidado, con poñela nun trapiño, transportala e poñela en un sitio que non lle dé o sol, que non lle dé a humedad. O sea, que a seque, aguantache a calabaza xa todo o ano. Bueno, ao mellor non todo o ano, pero 4 ou 5 ou 6 meses aguantache ben. Non é necesario deixalo na planta, porque as curcubitáceas, que son ese tipo de plantas, melón, sandía, zapallos, pepinos, pepinillos, sandías, melóns, eso todo, que son curcubitáceas, é máis difícil pasar o inverno, nin con malla térmica. É unha planta que morre, non é perenne. Cando falo de que os pimentos se poden cubrir, é porque é unha planta que está predisposta genéticamente a sobrevivir varios anos, incluso moitos anos. É unha planta de pimentiños que vos enseñen este día, que non sei se a vistedes, que é como unhas guindillas así pequeniña, piripiri, chámase. No vídeo puxen que tiña máis de 10 anos, pero eu penso que teñen polo menos uns 17 anos. A mesma planta de pimento, non que estea todos os anos a plantar a semente todos os anos, estou vos dicindo, eu penso que ten 17 anos a planta, o que pasa que non quixen exagerar no vídeo, joder, cantos anos debe ter isto, Dios mío? E pois estuve pensando, acordoume unha situación na vida que xa tiña a planta, e dixo, ten moitos máis que 10. 15, polo menos, ou un pouco máis. Entón, pois, outro gratiosín, que pasou por aí, a ver. Pero quito eu do canal. Cheguei tarde, cambiaches de hora, e non me enterei. Ai, Jesús! Pois sí, espera, que non lle quero deixar de contestar. En Portugal a 5 euros a planta de pepino melón. Pareceme un precio máis xusto. Chegou tarde, cambiaches a hora. Agora vai a ser ás 7 da tarde, de 7 a 8, que xa estamos a punto de acabar. Unha pregunta sobre o compost. Canto tempo aguanta o compost que compras en bolsa, sen que perde eficacia?
Isto para todo o mundo é oído e cocina. Mirade, toda a materia que existe no mundo, toda a materia, nós como persoas, toda a materia, desde que existe, sempre está en continua degradación, o sea, sempre se está degradando, envellecendo, volvéndose vella, toda. Nós tamén, porque temos células, e as células van envellecendo, cada cousa viva ten un período de anos que pode vivir, non? Nós, pois, sobre 100, máis ou menos, bueno, cada vez menos, pero sobre 100. E o que me pregunta Óscar, Jesús pregunta canto tempo está en boas condicións sin que perde eficacia o compost que compras. Dame igual que sea o compost que compras, o compost que faz ti na casa, ou que sea un purín, ou que sea compost de miñocas, o sea, humus de lombriz, dá igual, calquera tipo de materia que hai no mundo está en continua degradación, vai para baixo, está aquí e sempre está, cada día degradase un pouquiño máis. Hai cousas que se degradan como máis rápido porque son máis aceleradas e outras que se degradan como máis pouquiño a pouco. No caso do compost, como di este amigo, a hora de empezar a usar o teu compost que estás facendo ou que compras, non? Por exemplo, nunha bolsa, que me dá igual, pero no momento de empezar a usalo para as túas plantas é cando o que tes na composteira perdeu toda a forma do que algún día foi. Explícome. Por exemplo, ti botas tonas de plátano, pieles de patata, un cacho dun melón que che pudreu, unhas follas de versa, unha lechuga que estaba pocha, todo iso bota lá a composteira. Bueno, pois, cando abras a composteira e aí non teñas maneira de saber o que foi, o que tes na man, non sabes se é plátano, ese é o momento de poder empezar a utilizalo para as túas plantas. E canto tempo aguanta o compost para que sea eficiente? Pois está en continua degradación, nunca deixa de descompoñerse, hasta que se forman átomos, ou sea, hasta que é a mínima expresión, carbono, que todos somos ao final, todos estamos formados polo mismo, non? Átomos, carbono, protóns, neutróns, electróns, toda a materia está formada polo mismo. Bueno, non sendo a antimateria, pero eso xa sería outro tema a tratar. E o compost pódelo utilizar sempre. Canto tempo? É que vai a depender, mira, de que estea formado o compost, porque non é o mismo facer compost, como che din en moitos vídeos por aí, que eu teño visto, palla, que compost en 2 meses. Bueno, ao mellor non é compost, ao mellor son follas degradadas, nada máis. Eso, un compost para que sea completo ten que ter moitos aportes diferentes de materia que foi orgánica no seu tempo, non? Entón, non é o mismo degradar patatas enteiras que follas dun árbol, porque as patatas enteiras tardan en degradarse, pois ao mellor, pois uns 8 ou 9 meses. Unha casca de un ovo pode tardar en degradarse pois uns 3 anos, pero ben, en unha boa terra, unha boa terra que estea fértil, que teña vitalidade, que teña bichería bastante. Entón, a pregunta do amigo Óscar, ou Juan, ou Jesús, non ten unha resposta concreta, porque non sei que compost está utilizando. O compost sempre se está degradando, como todo nesta vida, desde o día que se empeza a facer, empezas a degradar todo. Non sei, faz unha tarta de nata, no momento que a faz está fresca, ao día seguinte está un pouco máis resesa, dali a 3 días, pois entón tal, dali a 15 días pudre, e despois empezas a degradar, e en 2 meses non é tarta, é outra cousa, que se descompuso, o sea, que está en continua descomposición todo. Entón, o compost vai a depender do que estaba feito, e do tempo que tarda en degradarse as cousas das que estea composto. Pero, bueno, a ver, como norma general, un compost, digamos, normal, que se tarda en facer, para min, un mínimo de 7 ou 8 meses, como nada,
E despois, cando o retiras, pódelo utilizar en un ano. O sea, tes todo un ano ou 2 anos, home, se queres tamén. Pero como eu lle aporto materia 2 veces ao ano á horta, compost, pois diríache que dentro dese ano estás aínda en tempo axeitado para usar ese compost. De todos os xeitos nunca o tires, o sea, sempre vai a estar ben, sempre vai a ser millor o compost que ten 4 anos ou 5 que, non sei, que é unha terra que está moi arcillosa e que ten químicos, sabes? Entón, bueno, vai a marchar Cristina, márchanos para a feira do San Martiño e non nos invita, dinos a hora que se vai, pero non nos invitou tampouco, eso non está ben, eu quería ir á festa tamén. Me bota moitísima flor, pero non sale o fruto, porque pode ser falta de polinización, Karina, posiblemente sexa por demasiada humedad, aínda que mira que poliniza ben, ou pode ser que che está tocando moito no chan, e se está tocando moito no chan ten humedad, pode ter problemas tamén de demasiada humedad, e podenche estar pudrindo as flores. Así que, bueno, miña querida xentiña, xa vai alá unha hora, espero que estivésedes entretenidas, eu estuve, a verdad que me pasa sempre esta hora, pásame voando, nada, espero que vos tamén disfrutaredes do directo, e nada, se tendes algunha pregunta de verdad, mandádema á radio, buscade o número de WhatsApp Radio Galega, programa á tarde, xa vos aparece, senón por aí nos meus vídeos aparece tamén, e mandade, podedes mandar foto, para mandarme a consulta, podedes mandar un audio, chamar tamén, pero bueno, non suelen pasar chamadas, porque teño tan pouco tempo que se pasan chamadas, pois igual tal. Nusca, non nos chegas a nada. Vamos a ter que facer tamén un curso presencial en donde sea, de donde sea Mercé Carreira. Así que, veña, Crisi, ai que me atrajonto. Atracou, aquí dice atracou. Boas noites, boa semana, hasta o próximo domingo, Nusca, a todos un gran bico, boas noites, e que sepas que bailes un mundo inteiro, Dios mío. Bueno, pois nada, miña querida xentiña, eu, como vos digo sempre, de verdad que non quero que caia no olvido nin como unha cousa que se diga sempre sin sentido, eu sempre digo con moitísimo sentimento. Coidádevos, portádevos, ben? E, sobre todo, sede moi felices. Ala, deica, hasta a próxima semana.